Bo día, conselleira. O BNG traemos hoxe ao Parlamento a situación dun dos colectivos de mulleres máis discriminadas e que sofren máis desigualdades, as mulleres do mar. Elas levan anos reclamando ferramentas que axuden a avanzar na igualdade real entre homes e mulleres. E hai exactamente 3 anos, respondendo á súa demanda, aprobamos por unanimidade neste Parlamento a creación do Observatorio de Igualdade das Mulleres Normais. Un observatorio que a día de hoxe segue sin existir. Na Lei de Igualdade de 2023 están recollidos tanto o Observatorio como o Estatuto das Mulleres do Mar. Deberían estar creados e aprobados o 31 de decembro de 2024. Van 1 ano e 3 meses tarde, conselleira. Alén de superar o prazo, o proxecto do decreto que regula o Estatuto das Mulleres do Mar de Galiza resulta moi decepcionante. Estamos ante unha normativa con unha nula perspectiva de xénero, que non recolle medidas concretas para lotar contra a discriminación e as desigualdades, que non promove a participación das mulleres nos órganos de decisión e dirección, que coloca a responsabilidade dos coidados e a conciliación sobre as propias mulleres. En definitiva, non avanza en absoluto no camiño da igualdade real das mulleres do mar. Esta normativa é unha ferramenta fundamental para garantir un futuro laboral e social digno e en condicións de igualdade ás mulleres do mar. Mulleres que traballan e viven na costa galega e sofren discriminacións e desigualdades polo simple feito de o seren. O Goberno galego, na Lei para a Igualdade, comprométese coa eliminación da discriminación das mulleres e coa promoción da igualdade entre mulleres e home. E o proxecto do decreto do Estatuto de Mulleres do sector marítimo pesqueiro, que está a tramitar a súa consellería, non só non elimina as discriminacións, senón que afonda nas desigualdades. A pregunta é sinxela, señora conselleira. Vai retirar ou, cando menos, darlle unha volta de 180 grados ao proxecto de decreto do Estatuto da Muller do Mar para garantir que recolla medidas reais e concretas para loitar contra a discriminación e as desigualdades das mulleres do mar? Grazas. Muchas gracias.